Non sairás así vestida. É que logo quéixanse. Tápate, anda, fai o favor. Normal, só a esas horas? Faite respetar. Non sei pa que pelexades, se non vades conseguir nada. Andas moito cos rapaces. Van crer que eres unha fresca. Queda na casa e coida do teu fillo. Se che golpea é porque o mereces. Algo farías. Sairei así vestida como a min me guste. Non son queixas, son gritos de axuda. Non teño por que taparme, son dona do meu corpo e decido que roupa levo. Saio a hora que me apetece, non teño por que sentirme das 4 da mañá. As miñas compañeiras e máis eu loitamos por unha causa común, frenar a violencia de xénero. Por ser muller non só teño por que andar con mulleres, tamén podo ter amigos homes. As mulleres valemos para algo máis que coidar os fillos. Xa basta de abusos e prexuizos.